A sétima edición do Pasabares Carme do Castelo, prevista para o próximo sábado día 29, dará comezo ás 8 da tarde cunha foliada na Covecha na que participarán 6 agrupacións de música e baile tradicional. O remate comezará a tradicional ruta por 22 locais hostaleiros que colaboran na iniciativa. É a partir das 8:30 da tarde, que aí sí, salen xa os grupos todos para os bares, hasta as 11:15 da noite, e despois xa voltan, que é para a carpa, onde xa temos a terceira fase, que é o concerto cos enxebres de San Lázaro. É unha actividade que xa vedes que estamos buscando, dando voltas para que seña unha actividade boa, para que, bueno, a ver se vamos aumentando todos os anos. Sale moi ben, pero este ano queremos que sale mellor. Entón, nada, temos a participación de 22 bares e 21 grupos, e, bueno, saben, agradecerlle o que é aos grupos todos que veñen, como todos os anos, voluntariamente, sin cobrar un puñetero peso. Finalizado o Pasabares, terá lugar o concerto dos enxebres de San Lázaro, no que colabora o Concello. Facemos sempre unha partida para darlle ese apoio que necesitan. Entonces, bueno, coa Concellería se vai a poñer o toldo, como sempre, a carpa ali na Covecha, e tamén lle vamos a dar un grupiño, que son os enxebres de San Lázaro, e, bueno, un pouco despois a man de obra que necesiten un pouco de aquí para lá. Anque eles son moi traballadores. É unha actividade que gusta, que lle dá vida ao Concello, un fin de semana, ademais, que, bueno, pois non está dentro do verán, non? Senón falar de desestacionalizar as actividades, que tamén a Pobra pois lle ven moi ben e lle fai falta. Durante o evento realizarase o sorteo de numerosos agasallos doados por empresas locais que colaboran na iniciativa, dende unha noite de hotel ata comidas, ceas e electrodomésticos.